Marcos Prada. Desde a Axencia de Turismo de Galicia, pois, en primeiro lugar, quero felicitar ao representante da denominación de orixe por eses 80 anos. A denominación de orixe Valdeorras é das máis antigas de Galicia, xunto coa do Oliveiro, e a verdade é que nestes 80 anos de historia deu mostras dun gran labor de superación de moitas dificultades e de saber poñer en valor, pois, bueno, en primeiro lugar, eses viños con unha calidade realmente contrastada internacionalmente. Hai moitas guías e moitas valoracións que demostran que os viños de Valdeorras, nomeadamente o Godello, pois, están entre os mellores do mundo, e despois tamén, pois, ser quen de consolidar, pois, todo un entramado de forma de vivir e tamén de forma de transmitir o que é Valdeorras alrededor do viño. Hoxe a comarca e a denominación é de sobra coñecida, e a verdade que desde o punto de vista turístico quixera salientar o gran esforzo que se está facendo tanto desde a parte do Consello Regulador como dos empresarios do turismo de Valdeorras, a través de distintas iniciativas, todas alrededor fundamentalmente da ruta dos viños de Valdeorras,